A Asociación Bella Escola leva 2 décadas promovendo a práctica do breakdance en Noia. Non é de extrañar entón que por cuarto ano consecutivo a localidade acolla unha das xornadas da Liga Galega desta disciplina. Será o sábado na Sociedade Liceo e contará cuns 40 competidores en 3 categorías. A Liga de Breakdance que se vai a celebrar este fin de semana na Sociedade Liceo de Noia vai organizada polos nosos compañeiros de Bella Escola. É a cuarta temporada desde o seu recoñecemento como deporte olímpico, algo que nos enorgullece que a nosa Bella Escola, a cabeza de Pablo, pois loitara por conseguir que este deporte sexa xa olímpico e que sexa pois Noia como cuna tamén do crecemento do breakdance. Encantados de acoller esta segunda xornada da Liga, que constará de 9 xornadas repartidas por toda Galicia. Entre os favoritos destacan 2 campións de España nas categorías feminina e masculina que aspiran a participar nos Xogos Olímpicos da Xuventude. Aquí na Liga temos 3 categorías, iniciación, intermedio e avanzado. E, van a vir a competir 2 campeóns de España, unha campeona e un campeón de España galegos que se forjaron tamén nesta liga e que conseguiron méritos pois, con esas rodaxes que lle estamos dando durante estes 4 anos e que posiblemente pois, poidan ter oportunidade en Dakar 2026, que serán os Xogos Olímpicos da Xuventude.